Amándome e coidándome, ese é o título baixo que se atopa a nova iniciativa na que se está a traballar dende o Concello de Cambados. Unha acción na que a finalidade última ten que ver coa autoestima das mulleres, tal e como explicou a alcaldesa Fátima Abal. Vai dedicado principalmente a mulleres que queiran coñecerse un pouco máis e, sobre todo, tamén aumentar un pouco a súa autoestima. O taller é un curso taller que se denomina de autocoñecemento e se denomina Amándome, coidándome, e vai dirixido, como decía, a mulleres, pero de todas as franxas de idade, desde rapazas, mozas, ata persoas maiores que queiran apuntarse e facer este curso. Este taller foi creado dende a área de igualdade do consistorio e basearase en diferentes sesións que se celebrarán durante os martes e venres do mes de febreiro en horario de 10 a 12 na aula de usos múltiples de Esposalnés. Vai dividido en 4 bloques, non solamente vai a ser un curso teórico, sino que vai a ser teórico-práctico, no que se farán tamén diversas actividades que van relacionadas coa parte teórica, que xa digo que é un curso de autocoñecemento, non? De coñecerse a sí mesmos, que ás veces coa vida diaria que levamos non temos tempo de pararnos e recapacitar e pensar se realmente a nós mesmos ou a nós mesmas nos coñecemos. Apúrense as interesadas, pois só poderán participar un total de 20 mulleres. A inscrición é gratuita e poderán facela no mostrador da oficina de turismo da localidade. Aínda queda marxe, xa que o día 5 será o día no que comece e non se pechará a lista ata o venres 3.